Bem-vindos, bem-vindas aos Encontros da IEG. Né? Estamos retomando a nossa programação após o recesso, né? As nossas férias. Para quem não conhece, está chegando aqui pela primeira vez, os Encontros da IEG. A IEG são atividades que nós estamos sempre organizando, na verdade são 2 atividades por mês. Em breve vamos divulgar a próxima nas nossas redes, para, de alguma forma, aquecer os motores para o Congresso de 2027, que será organizado aqui no Rio de Janeiro. Para quem não me conhece, eu sou a Tayane Gaspar, eu sou a secretária da associação, estou como secretária da associação desde o ano passado, sou pesquisadora de galego aqui no Rio de Janeiro e colaboro com o Programa de Estudos Galegos da UERJ, coordenado pela professora Cláudia Amorim, e hoje tenho o prazer de apresentar o Carlos Vieito. A gente estava agora nos bastidores e eu estava comentando como é um prazer que ele inaugura esse nosso segundo semestre de atividades, porque já é uma vontade muito antiga que ele participasse aqui dos nossos encontros, porque é uma pessoa que eu admiro bastante o trabalho, é muito mencionado também nas nossas aulas de galego aqui no Rio de Janeiro, e acho que vai ser uma conversa muito proveitosa para todos nós. Queria agradecer a presença de quem está aqui ao vivo, mas também quem vai assistir esse vídeo depois. Agradecer também a disponibilidade e o interesse do Carlos de participar da nossa programação, abrindo a nossa programação do segundo semestre. Vou comentar um pouquinho sobre o currículo dele, para poder depois passar a palavra para ele. O Carlos Garcia Vieito é politólogo, comunicador e ativista linguístico, formado em Ciência Política e da Administração pela Universidade de Santiago de Compostela. Possui mestrado em Comunicação e Marketing Digital pela Universidade Autônoma de Barcelona. Tem uma vasta experiência em comunicação. Já trabalhou no gabinete de comunicação do Bloco Nacionalista Galego, foi responsável pela comunicação da Mesa pela Normalização Linguística, chefe de imprensa e responsável pela comunicação também do BNH, professor de Língua e Cultura Galega em Barcelona, é especialista em publicidade, em redes sociais e videojogos, e tem projetos que nos interessam, né, diretamente, e talvez vocês conheçam ele principalmente por esses projetos do Twitter, Instagram e TikTok em galego. Além disso, ele contribuiu inúmeras vezes no Praça Pública e no Nós Diário, com algumas reportagens e entrevistas que ele participou. Carlos, queria agora passar a palavra, agradecer novamente a sua presença e a sua disponibilidade, e vou ficar aqui muito atenta ao chat e também à sua intervenção. Quem puder, né, se animar a enviar perguntas, podem enviar pelo canal do YouTube, que mais tarde o Carlos vai responder. Muito obrigada, Carlos. Bem-vindo. Obrigado eu polo convite. Para min é un gustazo estar falando non ao outro lado do océano, porque ao final isto pode ver calquera persoa do mundo que teña amor pola lingua e concretamente pola lingua galega. Así que, nada, de novo, obrigadísimo por estar aquí e por escoitar un pouco a experiencia que vivín eu en primeira persoa, que, como a moitas outras máis experiencias, pois pode ser moi proveitosa para quen ama a lingua galega ou calquera outra lingua que estea nunha situación similar, que se son unha lingua minorizada e que busca o seu oco no mundo. Comentaba antes, Tayane, que, bueno, dediqueime na miña vida a facer moitas cousas. Miña nai dicíame que podían ser máis proveitosas, podía estudar outra carreira, podería facer moitas outras cousas co meu tempo, pero a min saíame de dentro do corazón pois dedicalo concretamente ao activismo lingüístico, máis concretamente pois o activismo lingüístico nas redes sociais, porque eu son desta xente millennial, non nacín no digital, pero sí me criei neste entorno, e ao final a transformación da miña vida tamén se transformaba a través destas plataformas, vía a escaseza, non, que había da lingua galega, e por iso o meu afán de que o galego tamén estivera presente nestas plataformas. A un poquinho os inicios da miña vida neste mundo activista comezan coa iniciativa Twitter en galego. Agora
Twitter non ten a boa fama que tiña antes, pero recordemos que hai 15 anos aproximadamente, pois era unha plataforma social, unha rede social pois bastante heteroxénea, amable, entre aspas, do que era un foro de discusión en el que estaba ao final todo o mundo tamén, non? Pasábamos moita xente, moitas horas en Twitter falando, discutindo e compartindo ideas, e eu, como un usuario máis, notei a falta da miña lingua na plataforma. Así que, como calquera outra persoa que a mellor quería configurar o seu Twitter en galego, pois entrei na configuración da plataforma, vin que o galego non estaba disponible, e non se me ocurriu outra cousa que crear unha conta moi inocente, que é a famosa conta Twitter en galego, que reivindicaba que o galego tamén debía estar presente nesta plataforma social. Esta iniciativa comezou cando eu tiña aproximadamente 17 anos, é dicir, ainda estaba saindo do instituto, non chegara ainda á universidade, estaba máis ou menos por aí. Para quen poida pensar de que eu, ao mellor, era unha persoa que xa estaba moi metido nas redes sociais ou que a internet era o meu rollo, pois, para nada. Eu, daquela, non sabía nin facer un correo electrónico, tuve que facerme o correo electrónico para poder crear a conta de Twitter, é dicir, non sabía absolutamente nada do digital. O único que sabía facer era entrar no que antes se coñecía como Messenger para chatear cos meus amigos, as miñas amigas, e pouco máis. Así que, pois aprendendo pouquiño a pouco, tirando de tutoriais, de autoaprendizaxe, pois empezou esta iniciativa. Empezou pouquiño a pouco, empezou a medrar, e atopeime con moitos apoios, de moita xente moi amable, con moitísimo cariño por compartir tamén a mesma loita, e fómonos xuntando aí nesa conta moitas non sei como dicirlo, ganas de cambiar a situación da lingua nesa plataforma, non só configuralo xa en galego, sino tamén que a xente falara en galego nas redes sociais, e foi ben, foi ben porque Twitter puxérase en contacto comigo, dixérame, mira, deixa de ser un pesado porque está sendo un pesado, vamos che dicir máis ou menos como tens que facer para que nós poidamos agregar esta nova lingua á nosa plataforma. Foron moi amables, tamén teño que dicilo, empezamos xa aí unha pequena campaña xa seria para ir traducindo pouquiño a pouco esta rede social. Eu sei que moitas veces, porque xa me teño topado noutras charlas e conferencias ás que fun, que moitas persoas me preguntan, pero como traducíades unha plataforma dunha multinacional multimillonaria de balde? Era por amor á lingua. Se non o traducíamos nós de forma voluntaria, nunca ia estar traducido ao galego, así que, pois, de forma altruista, pois, moitas persoas, centos de persoas, puxémonos a traducir código do inglés ao galego, e agora, hoxe, podemos xa configurar a versión web de Twitter na nosa lingua. Xa non se publican tweets, publicanse chíos, rechouchiá, de cancelo, 1000 palabras propias que fixeron que a nosa lingua tivese, pois, o seu oco e a súa marca identitaria dentro da propia plataforma. Twitter, cando moitas máis outras linguas empezaron a unir tamén, non? Porque os cataláns tamén lles pasou algo similar. Certo é que eu considero que a lingua galega é, vamos a dicirlo, como a primeira manifestación digital lingüística neste sentido, que agrupou a moita xente, non? É dicir, foi realmente unha iniciativa popular que conseguiu cambiar algo no entorno digital. E involucrando a xente de verdade, non era un chin.org que ti lle das un botón de asino, sí, quero que o Twitter este en galego, doulle un botón e xa está. No. Neste caso, houve persoas
que durante moito tempo, no meu caso, durante anos, e outras persoas, de forma voluntaria, estuveron pois, traballando na traducción, validando a traducción, e isto facíano tamén públicamente, porque é certo que houve outras iniciativas de traducción, non? Que houve no noso país, por exemplo, a iniciativa Trasno, que tamén traduciu moitísimas cousas do entorno digital, que sen ese traballo non habería moitísimas dos programas e páxinas de internet en galego, pero o certo é que esta é, ou polo menos ata onde eu sei, a primeira vez que é unha manifestación pública, é dicir, aí participaba todo o mundo, non había que nin ser programador, porque eu non son programador, nin son diseñador, nin son lingüista, eu son politólogo e pouco máis. Non tiña nin idea nin de comunicación naquel momento. E por iso considero que a mellor a iniciativa Twitter en galego sí que a primeira manifestación lingüística a nivel digital que consigue o seu obxectivo, que era ao final que Twitter este en galego. E como dicía, no caso catalán, por exemplo, non pasou iso, e no caso do vasco tampouco pasou iso. Twitter está en catalán porque o Barça falou directamente con Twitter. Unha chamada rápida e solucionaron o problema. E no caso do Éuscaro, foi un xornal vasco que iniciou un pouco un movimento tamén para falar directamente coa plataforma e que tamén se dera a opción a que a plataforma se pudera traducir ao euskera. Por iso digo que para min no caso galego é moi singular, creo que é do que nos podemos sentir todas e todos orgullosos que participamos no proxecto, de que é a primeira manifestación digital que consegue o seu obxectivo e que involucrou a moitísima xente. E que nace do popular, sen axuda de ninguna institución, de ninguna empresa, de absolutamente ninguén, simplemente do esforzo das persoas no seu día a día. E diredes, Carlos fixo iso e xa está, dedicouse a súa vida, súa nai está tranquila de que se centrou, non, para nada, todo foi a peor nese sentido porque a cabeza seguía dando voltas e fun, pois iso, como comentaba Tayane, a miña, ao final, grazas un pouco a esta iniciativa, o meu perfil profesional pois a derivou na comunicación digital, no marketing, e ao final acabei especializando neste mundo da comunicación porque disfruto moito facendo comunicación digital e tamén é algo que se me dá relativamente ben e algo que podas facer con gusto, pois é unha gozada. E despois outras iniciativas que tamén estaba desenvolvendo e que desenvolvín ata agora tamén foi o Instagram en galego, que era un poquinho partía da mesma idea, pero ca diferenciación de que xa o meu obxectivo real non era que Instagram se pudera configurar en galego. Por qué? Porque me dei conta que a min o que realmente me interesaba era que as persoas que utilicen estas plataformas falen en galego, utilicen esas plataformas en galego. A min dame igual que as persoas que esteades vendo este vídeo por YouTube non teñades a configuración da plataforma en galego, pero si vos esteades comunicando en galego, estades vendo un vídeo en galego, escribides as mensaxes en galego, que para min iso ten moitísimo máis valor que a plataforma estea en galego. É importante, sí, que YouTube este en galego é importante, pero para min é moito máis importante que a xente utilice esas plataformas na súa lingua e que iso derive ao final en pedir que a plataforma respecte os seus dereitos lingüísticos e que se poida configurar na súa lingua. E volvendo un pouco co Instagram galego, ese era o obxectivo, non? De que a xente utilice o galego no Instagram, porque non sei se o sabedes, pero é certo que a nivel social, cando unha persoa utiliza estas redes sociais, pois os prexuizos que vivimos no noso día a día, os prexuizos lingüísticos,
pois transmítese de igual forma nas plataformas, non? E eu atopábame casos de amizades, de xente coñecida, que, por exemplo, no Instagram, cando subía unha historia da súa namorada ou do seu namorado, pois poñenlle te quiero. E esas persoas na súa vida falaron en español, nin se dicían te quiero, pero entendían que ao ser unha plataforma, non, é onde te pode ver todo o mundo, aínda que só te están vendo as túas amizades, tiñan que falar en español. E non é así. Ti deberías ou non deberías ter ese prexuizo de poder falar na túa lingua independentemente onde sexas, sexa na rúa, sexa na casa ou sexa nunha plataforma deste estilo. E como me estaba dando conta de que as persoas non estaban utilizando o galego nesta plataforma en concreto, pois outra iniciativa máis que iba un poquinho máis encamiñada coa excusa de queremos que tamén Instagram este en galego, pero tamén dinamizar o que sería a lingua galega e darlle certo orgullo e certo prestixio a lingua nesta plataforma. Antes de comezarmos este vídeo, falábamos detrás de cámaras de certas persoas que fan un traballo xenial nas redes sociais dinamizando a lingua, creando contido. E a mí unha das cousas que máis me gusta das iniciativas que levei a cabo é que algunhas desas persoas que estábamos falando antes están creando ese contido porque viron que existía o Insta en galego, por exemplo, que había unha iniciativa que se chamaba Instagram en galego ou Twitter en galego que dinamizaba a lingua nese sentido e sentíronse tamén legitimados e orgullosos e orgullosas tamén de crear contido. É algo super, non sei como dicilo, emocionante que persoas que agora están facendo un contido de calidade increíble pois che comenten de que se animaron a dar o paso porque tamén vían que había outras contas que estaban facendo ese contido e se animaron pois, a replicar basicamente o mesmo, pero dende a súa visión e desde a súa forma de comunicar. E ese era un pouco tamén o obxectivo non, desta iniciativa, que máis persoas crearan contido, fixeran o que quixesen, pero que non tivesen medo a facelo en galego, na súa lingua. Esta é outra iniciativa máis, non? Pero hai moitas outras máis. Por exemplo, para falar doutra que vou comentar agora, para que vexades que non fai falta nin ser lingüista, nin ser experto en nada para poder reivindicar os teus dereitos lingüísticos, por exemplo, neste caso, nas redes, non? No mundo de internet, no mundo digital. O caso que quería comentar, porque é un pouco... fai gracia. Había unha iniciativa que creei que se chamaba Operación Albóndega, que realmente era unha iniciativa que xurdiu comendo, non? Eu vivía en Barcelona, non tiña cartos para poder permitirme comer en bons restaurantes e iba a comer albóndegas ao Ikea, porque non sei se o sabedes, pero as albóndegas do Ikea son moi baratas. E como eu era unha persoa moi precaria e non tiña suficientemente cartos para poder permitirme un menú, pois ia a comer, pois iso, albóndegas. Claro, vivía en Barcelona, todo evidentemente estaba en catalán, o cal está super ben, pero a hora de pagar ti podías escoller a lingua, non? Porque era nunha plataforma digital de pagamento e ti podías escoller que lingua querías, en que lingua querías que fixeran o teu pedido e pagar. Podía pagar en catalán, podía pagar en español, podía pagar en inglés, podía pagar en alemán, podía pagar en francés, podía pagar en éuscaro, pero non podía pagar en galego. E dides, pois, bueno, porque Ikea non ten, a mellor, ninguna tenda en Galiza e non ten interese. Pero sí, na Coruña temos un Ikea enorme que ten aquí a súa base. Así que, sin ter nin idea do que é programar unha web, nin saber deseñar, nin facer absolutamente nada, cheguei á miña casa, empecé a mirar moitos tutoriais de como crear a túa primeira web e lanceime a facer unha web.
esa web non era simplemente un manifesto aí reivindicativo de queremos que IKEA respecto ao galego, sino que era unha web pensada, non era unha iniciativa tamén pensada que ten un fin para chegar a ese objetivo de que estivese en galego. Tanto o Twitter en galego como o Instagram en galego tamén tiñan un fin, non era crear unha conta porque sí, a ver que pasa, non? Sabíamos que eran os pasos que había que seguir. E na Operación Albóndega, un pouquiño, sabía por onde ir. Agora, con retrospectiva, mirando para atrás, o que fixen é unha ilegalidade tremenda, pero non pasou nada por sorte, tocamos madeira, non me chegou ninguna denuncia, pero basicamente esa web o que facía era ti tiñas un manifesto onde reivindicabas o teu dereito a poder usar o galego en calquera tenda de IKEA, tanto físico como na súa web digital. E abaixo aparecía un pequeno formulario onde che pedía que me deras o teu nome, o teu correo electrónico e a mellor algún dato máis. Ti metías esos datos e o que facía esa web era, nese manifesto, pois aparecía, non? Eu, Carlos Vieito, solicito a IKEA que respete os meus dereitos lingüísticos pola lei bla, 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 bla. E esa web o que facía era lanzarlle un correo electrónico a IKEA para, pois, deixar testemunha de que Carlos, Tallane ou quen fose quería que se respetase os seus dereitos lingüísticos. Que pasou para que saíse dado tan ben? Pois que se saturou a caixa de correo do IKEA da Coruña. Eu lembro que estaba eu creo que era unha tarde, tranquiliño na casa, e me chama un número descoñecido e era a persoa responsable do IKEA da Coruña dicíndome, por favor, que desactivara esa web e que o iban a falar. Que iban a mirar de poder traducir todo ao galego, a tanto rótulos da tenda como a súa web, o seu catálogo, e que me prometía que daqui a un ano todo ia estar traducido. Eu fixenlle caso a esa señora, tuve un boa fe, desactivei a web, a xente expliquei a xente o que pasara, e pasado un ano, IKEA rotulou absolutamente todo en galego. Agora, se entrades en ikea.com, podedes escoller a lingua galega para poder comprar calquera artigo. Se ides ao IKEA da Coruña, está todo en galego. E, ademais, agora, me fai moita ilusión sabelo, desde este ano, pois as instruccións do IKEA tamén están en galego. Ti se compras un móvil aquí, eu entendo que a mellor é a nivel europeo, non sei se no Brasil chegan esas instruccións, pois tamén aparecen as instruccións galego, que antes non estaban tampouco. É dicir, que a pesar de que hai anos que esta iniciativa se creou, pois marcou un pequeno fito dentro desta gran compañía e agora teñen o galego en conta para as súas futuras novidades ou todas as cousiñas que fagan, non? Así que, bueno, ese é un paso tamén importante. E o que quería facer fincapé concretamente nesta iniciativa é que non fai falla ter coñecementos de absolutamente nada para iniciar un movimento deste estilo. E, ao final, non vivimos nun mundo da información que podemos ter acceso a case todo e que é moi fácil, ao final, aprender a facer calquera tipo destas iniciativas. Así que eu tamén animo, se hai persoas que están vendo este vídeo e teñen inquedanzas por facer algún tipo destes movimentos, pois eu convido a que dean o paso e fagan este tipo de iniciativas. E despois tamén, como dixo Tallane, hai outras iniciativas que se intentei levar tamén a cabo, así cos seus pros e contras, pero, bueno, van indo. Como por último, por tamén salientar outro caso máis, non sei se vos lembrades, pero antes da pandemia, casi ninguén tiña un podcast. Agora todo o mundo ten un podcast, pero que antes non era o habitual, non? Agora xa sabemos o meme de que calquera persoa se monta o seu podcast
fai de audios de WhatsApp programas, non? Pois, despois da pandemia, e como traballaba no mundo digital e no mundo da comunicación, pois deime conta que o ámbito do podcast ia medrar moito máis do que xa existía naquele momento. E deime conta tamén de que, por exemplo, en galego había podcast, leva vendo podcast en galego 25 anos mínimo, pero non había, por exemplo, o que eu consumía. Eu consumía podcast de ámbito estatal, pero realmente non había, non se facía o que se facía a nivel estatal en galego. Tampouco había videopodcast en galego, había, pois iso, persoas que, ao mellor, gravábanse algo co móvil, pero realmente non gravaban un programa inteiro, non o editaban, non o distribuían nas plataformas tampouco de vídeo, quedaba en iso, moi pobre, realmente non había nada. Así que, coa finalidade de, outra vez, non, de que o galego tivera presencia noutro sector, noutro ámbito, pois creei o programa Exército Mequemeque, que, para que non o saiba, o Exército Mequemeque eran os malvados que loitaban con Ultraheroe, e para que non o saiba, Ultraheroe era a serie de animación que máis lle gustaba a Shin-chan. E Shin-chan, supoño que xa máis xente o coñecerá, non? Esa serie de debuxos de un cativo que se porta moi mal. E, bueno, iso, que con uns amigos eu comenteilles que quería crear unha iniciativa a favor do galego para dinamizar a lingua tamén no mundo dos podcasts, e que se me botaban a man participando, non? Amigos de toda a vida, cos que eu xa tiña pois ese feeling, non? De humor e tal, e facer ese programa. A mí, por exemplo, nunca me gustou mostrar a cara, por exemplo, nas outras iniciativas, vos entrados no Instagram galego, pois poucas veces me vedes a cara. Sí que houve un momento, non, cando foi a pandemia, que, pois, porque se aburría un pouco a xente tamén, non? E porque tamén había moito contido en castelán, en outras linguas, e as persoas, ao final, consumían pois o que había, non? Pois tamén se fixeron entrevistas, non? E é certo que aí, por exemplo, facía directos entrevistando a xente moi guai, teño que dicir, e aí sí que se me vía a cara, pero pois polo resto case sempre ocultei un poquinho a miña identidade, porque prefería priorizar a iniciativa, non? O que era o obxectivo, que, pois, eu non. Eu sei que agora, pois, é un pouco ao revés, non? Está a persoa creadora e o que fai esa persoa creadora, pois, no meu momento, o eu que sentía era o contido, e despois xa te enterarás quen estaba creando o contido, non? Pero, bueno, no caso dos Mequemeque, do Exército Mequemeque, non é así, porque ao final é un programa, ten que haber unha persoa presentadora, colaboradores, tens que mostrar a cara ou, polo menos, poñer a voz. E dai nace o Exército Mequemeque. Os Mequemeque nacen para crear referentes e referencias en galego, e que as persoas que ven podcast ou que, polo menos, consumen redes sociais saiban que hai contido tamén en galego, que hai referentes en galego, e intentar, pois iso, crear pois as frases de humor típicas pois en lingua galega, non? Tamén é certo que un dos obxectivos do podcast é tamén fuxir un pouco dese humor estereotipado que hai dos galegos, non? Se consumides contido en galego, veredes moitísimo contido que realmente son estereotipos, e son estereotipos negativos do galego. Se eu collera ao mellor algún programa do Brasil ou da comunidade lusófona, non? E onde se estereotipa os brasileiros, os portugueses, os angolanos, e vos identificades que é un estereotipo, e decides, nós non somos así. É certo que é unha parodia, non? Pero nós non somos así. Pois o mesmo pasa un pouco co que eu vexo, non? Nas redes sociais, e desgraciadamente, moitas veces, o que se proxecta desde medios de comunicación galegos, de que se estereotipa, non? E se xoga con ese humor estereotipado. E para min os Mequemeque intentan evitar iso. Sempre que ao mellor nos desviamos un pouquiño e empezamos a entrar nese estereotipo, eu digolle aos compañeiros de, mira, non, hai que recuar, non podemos seguir por aí, temos que facer humor intelixente.
caendo no absurdo, evidentemente, pero non podemos caer no estereotipo do galego, non? O que lle temos que dar é unha legitimidade, un orgullo de que hai un humor en galego que se pode facer, non fai falta facer de pailán, non fai falta facer unha persoa analfabeta, é dicir, hai persoas que falan galego e que din cousas interesantísimas e graciosísimas sin ter que caer, pois iso, no vulgar, non? E un pouco que se intenta é iso. É difícil porque non nos dedicamos... Bueno, hai algunhas persoas que sí que se dedican ao mundo artístico, pero co resto pues, estamos ali un poquinho tamén de... para facer un pouco o show, non? Pero realmente non somos profesionais do sector e intentamos facer o que podemos. Pero bueno, faise con gusto. E diredes vos, serve para algo facer un programa de podcast en galego con ese obxectivo? Sí serve para algo, porque ao final o que legitima non que se algo funciona ou non somos as persoas que fan ese contido, sino terceiras persoas que con ollo analítico, ou entendo que é con ollo analítico, pois xulgan o material que ti creas e lle dan certa validez. Teño o gustazo de decir que, bueno, neste caso o exército meque, pois a verdade é que saiu moi ben, porque non é só que haxa persoas seguindo o programa ou que lles gusta, sino que profesionais do sector pois xa nominaron o programa, deronlle certos premios, e neste caso, para mí, o máis do que máis se pode un sentir orgulloso é que, por exemplo, nos premios Ondas que fai a cadena SER, que ao final son uns premios internacionais moi importantes do mundo da radiodifusión e concretamente dos podcasts, pois nominaron o Exército Meque a mellor podcast en lingua cooficial do Estado, non? Isto é un orgullo, un galardón moi grande, incluso chegar a ser finalista, porque, claro, compites con persoas de todo o mundo, xente moi profesional, eu coñezo persoas da comunicación que levan intentando optar a unha nominación simplemente destes premios. E claro, profesionais que se dedican o seu día a día a facer este tipo de contido e que nós chegamos ali, non? Un pouco facendo a mona e conseguir, non? Que te nominen a estes premios tan importantes, pois ao final dis, estamos facendo ben as cousas, porque, vale, pasamos ben, é verdad, pero tamén facemos as cousas ben. Facer o programa non é só ir ali sentarse a botar unhas risas, tamén é preparar o programa, editalo, darlle voltas á cabeza e intentar facer o mellor contido. E cando persoas profesionais, non, neste caso, persoas que a nivel, por exemplo, aquí estatal, si que teñen o seu peso, pois ven o teu programa, valoran que ten, pois iso, un bo contido e que paga a pena incluso nominalo, pois a verdade é que é un gustazo. E despois tamén aproveito para tamén dicir que, bueno, noutros certames de por aquí, pois tamén fomos nominados, tamén algún premio tamén gañamos, de que viron que tamén era un programiña que facía contido con xeito e que pagaba a pena tamén velo, non? É un pouco máis porque, bueno, é certo que fixen outras iniciativas, pero non teñen ese glamour que as que vos acabo de comentar, porque, claro, non todas as iniciativas que un fai chegan a bo porto, pero, bueno, o importante é non parar, non crear todo tipo de movimentos, iniciativas, proxectos, poñerlles o amor que necesitan para que saian adiante. Que non saian adiante? Pois non pasa nada, non se pode frustrar, que TikTok ainda non está en galego, non pasa nada. Eu sei que algún día vai estar, sei cal é o camiño para que estea, agora mesmo non pode estar porque sei que non pode ser, pero sí que sí. E sei de outras iniciativas ou de outras plataformas que están en galego tamén por outras formas de chegar a ese punto, non? Eu podo comentar en petit comité, por exemplo, porque Spotify está en galego,
non vou a decir como está en galego, porque non podo dicilo, pero eu sei que ahora mesmo nos podemos configurar Spotify na nosa lingua porque hubo unha persoa que quixo que estivese en galego. Ninguén lle pediu que estivese en galego. Ninguén. Pero esa persoa tiña moi claro cal era a súa identidade e que a súa lingua tamén tiña que ter presenza en Spotify, non? E fixo o que tiña que facer e conseguiu que Spotify tamén estivese en galego. E diredes vos, pois vale, moi ben, non sei que implica iso. Iso implica moito, porque hai persoas que están traballando en Spotify para que tanto a plataforma, os anuncios e calquera outro tipo de contido que Spotify crea estea en galego. E fano moi ben, porque vos estades suscritos a Spotify e vos chegan os correos cas últimas cancións que escoitaste, des podcast ou os que sexa, realmente a adaptación, a traducción que fan ao galego é riquísima, está genial e é unha gozada poder recibir esa información tan fresca na túa lingua. E sintes que a túa lingua tamén, bueno, neste caso a lingua galega, tamén ten a validez que calquera outra lingua. Porque seguro que xa o estudastes, non? Que nós aquí temos moitos prexuizos lingüísticos e claro, temos que intentar que o resto da sociedade tamén os venza, non? E que Spotify, Twitter, Instagram e 1000 plataformas e movidas máis estén en galego, pois o que axuda é que as persoas que non teñen ainda esa vontade ou teñen esa inseguridade para que estean en galego, pois animalas a que den o paso. E, bueno, non sei, estas son as principais, son as sempre as que conto, porque, bueno, ao final son as que a xente coñece, pero bueno, hai outras iniciativas por aí que tamén levan a miña asignatura, de momento abochada, que bueno, espero que algún día acaben en bo porto e poidamos ir presumindo de que máis plataformas, máis iniciativas, pois acaben sendo en galego. Carlos, muito obrigada e parabéns, mas não só pela sua intervenção, não, mas acho que você fez uma pequena revolução, né? Uma pequena não, uma grande revolução com as redes sociais. Eu comentei que eu conheci o seu trabalho e achei curioso você falar que a princípio você não aparecia muito, que eu demorei para, como a gente diz, colocar cara crachá, que é uma gíria brasileira, né? A entender que era você que estava por trás dessas campanhas que a gente mencionava tanto nas aulas, né? E consumia o conteúdo e participava. Eu mesma uso todas as redes sociais possíveis em galego, até a configuração do celular, até para ver como funcionam. E eu preparei algumas perguntas de maneira informal. Se tiver, né, alguma pergunta no nosso chat do YouTube, o Xuan, que está aqui nos bastidores, o presidente da IEG, ele vai projetar para a gente também, mas para a gente começar a pensar nesse tema, eu queria fazer uma pergunta muito particular do nosso público brasileiro. Você tem notado uma presença muito lusófona nessas redes sociais em galego? Porque eu noto, por exemplo, no TikTok, os brasileiros, pelo menos assim, né, os brasileiros consumindo bastante conteúdo em galego. Você nota isso nas suas campanhas, no seu trabalho? E sei que nas estatísticas aparecen moitas veces tanto máis Portugal que o Brasil, de persoas que consumen, por exemplo, o podcast. É certo que a mellor son máis portugueses que brasileiros os que consumen, pero sí, non sei, no resto de plataformas non sei se hai moita comunidade brasileira, concretamente. Se hai, nunca deron sinais de vida, ao mellor son consumidores, pero non din nada. Pero sí que é certo que, por exemplo, no YouTube, ao mellor porque se presta máis, sí que hai moito comentario do Brasil, que moitas veces se fai con inocencia, non? Din, mas eu non sei que lingua é esta, pero semella moito a miña. É como, gústame contestar a esa xente dicindo, sabes que é o galego, e ainda que estemos en España falamos igual que a ti, pero sí, ao final, bueno, ninguén nace aprendido, ninguén sabe ao mellor que aquí no norte da península se fala esta lingua, e eu seguramente tampouco sei moitas das linguas indígenas que hai no Brasil, pensaría que o mismo é quechua e non o é, así que é unha maravilla sempre atoparse con xente así.
Ai, me resultou também muito curioso você mencionar que o TikTok ainda não está em galego. Porque aí você me corrige, eu vou adorar ser corrigida se eu estiver equivocada, mas me parece que é a rede social em que o galego teve a maior expressão e diversidade de conteúdo. Por quê? Eu não era usuária do TikTok, agora eu sou uma entusiasta, inclusive na associação. Nós temos agora uma conta também no TikTok, que a gente já está, né, planejando os conteúdos para poder alimentar de uma maneira, né, mais periódica. Mas eu baixei o TikTok justamente para as aulas de galego, porque eu via, principalmente o Digo Eu, que aparecia bastante ali em 2020, né, teve um auge, né, muito significativo. E agora, né, 5 anos depois que eu baixei o aplicativo justo para acompanhar esse tipo de conteúdo, eu percebo uma certa variedade. Né? A gente tinha muitas questões linguísticas, depois a gente tinha uma coisa mais caricata, a Global Munheira, né, compartilhando um pouco os pontos ali da dança folclórica. E agora a gente tem absolutamente de tudo, de Get Ready With Me, em galego, temos divulgação de produtos só de marcas galegas, história, principalmente conteúdos sobre história, né? Essas curiosidades sobre lugares. Você apontaria o TikTok como um lugar mais especial para o galego ou é realmente uma questão de, talvez, de geração, de popularidade? Como que Sí, você vê? eu creo que é xeracional, porque nos tocou agora neste momento, se viaxásemos hai 15 anos atrás, Twitter era o TikTok dese momento, creo que o galego estaba entre as 20 linguas máis ou 15 das máis usadas en Twitter. É brutal iso, porque primeiro, diferenciábanos do portugués, algo que tamén é salientable, porque moitas veces nos engloban no portugués, que non pasa nada, pero aí sí que nos diferenciaban. Pero é certo, e a mí unha das cousas que me gustan é que delatan a vitalidade da lingua galega nas plataformas é que non só a xente cultureta, non, a xente que nos dedicamos á cultura facemos contido en galego, senón que as persoas normais que non teñen ningún interese pola lingua, non fan nada máis que vivir a súa vida, non teñen certas preocupacións, fan ese contido en galego. Eu cando vexo unha señora na horta plantando unhas leitugas, está explicándolle a outra comunidade, non? Como ela planta as leitugas, é un éxito. Fixémolo moi ben. Ese era o obxectivo. Que as persoas normais, non? Pois tamén utilicen a lingua, porque eu sei que as persoas que estamos super involucradas, que temos moita conciencia lingüística, imos sempre facelo. Eu cando abrín TikTok 2019, 2018, creo que ainda non se chamaba TikTok, eu empecé a facer os vídeos, non falaba en castelán, pero escribía as descripcións en castelán. E a miña conta medrou, é dicir, que se seguira por aí, ao mellor, a día de hoxe, podería, ao mellor, vivir de TikTok, non o sei, pero claro, deime conta, non, a miña conciencia, dicía, non podes, tens que facer as cousas en galego. Pero iso, que hai persoas que ao mellor non teñen esa conciencia, esa voz aquí, pero deciden facelo en galego, e para min é o éxito rotundo da lingua, é cando a persoa do común utiliza indiferentemente a súa lingua, e xa. E um êxito muito grande. Tem algumas contas que eu seguia que eram, né, mais em castelhano, e agora eu percebo que alguns convidados galegos já se sentem um pouco mais à vontade de manter o galego né, nesse tipo de conteúdo. Isso é sensacional. E queria perguntar, eu tenho mais 3 perguntas, mas eu não sei se tem alguma no chat. E aí eu vou priorizar do público. Mas eu queria saber se você tem algum dado sobre como o uso do galego nas redes sociais tem, de alguma forma, animado um vocabulário digital. Porque, né, acompanhando esses 5 anos aí de evolução mais do TikTok, confesso que eu nunca fui muito do Twitter, Instagram eu uso de maneira muito pouco regular, né, mais para trabalho, mas eu percebo que há uma construção, né? Você consegue notar? Tem alguma palavra que você poderia também falar para o público brasileiro?
No TikTok, por exemplo, creo que se utilizan os anglicismos de forma normalizada. Creo que tamén un poquinho con esa idea non de chegar internacionalmente, utilizar ese cancelo, non este hashtag para chegar á xente. Claro, ao mellor porque TikTok ainda non está en galego, pois ao mellor non se puideron crear esas dinámicas. Pero, por exemplo, non, como comentaba antes, no Twitter sí que se fixo ese traballo e a xente que viviu ese mundo non sabe dicir tweet. É chío, é rechouchío, é cancelo, non é hashtag, é un cancelo, non é trending topic, é unha tendencia. Supoño que se chega a traducir, pois ao mellor sí que conseguimos cambiálo. É difícil porque hai moitas persoas que tamén se negan. Din, no, internacionalmente dixe así, e a xente tamén quere chegar non a moito público, que eu animo que se hai algún galego ou galega que estea vendo o portugués, tanto no Portugal, no Brasil, Angola, Mozambique e tal, é moi importante tamén chegar a ese público, bueno, que sí que entendo que ao mellor se queden algúns termos anglicanos, non? Por bueno, ao mellor un pouco por tendencia, por intentar ser viral, pero bueno, se alguén fai contido en YouTube que meta nos metadatos o Brasil, Portugal, porque os vídeos suben como a espuma. Bom, eu queria perguntar também se você tem... olha, temos um comentário da Débora. Ó. TikTok é uma plataforma muito subestimada e vinculada a um uso fútil e excessivo das nossas gerações, mas aprendi muito por lá sobre outras culturas ao redor do mundo. Isso é verdade. Eu acho que tudo tem a ver com o algoritmo também, né? Como a gente se comporta nessas redes sociais e o que a gente consome. O meu, por exemplo, está todo contaminado por galego, então eu consumo muito todo tipo de conteúdo, né? Acho que é até uma maneira de se criar uma comunidade, né? Não sei, fortalecer esses laços. Queria saber se você tem algum plano futuro para produzir mais alguma rede social. E também outros tipos de plataforma, por exemplo. Como que anda a Netflix nesse quesito? Porque sei que a gente entra numa nova seara, né? Se a gente for pensar na questão da tradução e das legendas, né? Mas gostaria de saber sobre isso, até porque acabou de estrear, né? Pelo menos aqui no Brasil, a gente acabou de receber no nosso catálogo a série Animal, e eu fui divulgar para os meus alunos da graduação do Programa de Estudos Galegos da UERJ, e a primeira pergunta que eu recebi foi: professora, mas está em galego? Né? E obviamente não havia possibilidade de ser, né, dublado em galego, mas também não tinha as legendas. Então, era estranha essa minha divulgação, essa minha indicação, porque tinha ali um interdito linguístico de alguma forma, né? E aí, já como a pergunta ela é muito parecida, eu tenho acompanhado um pouco também os debates sobre as inteligências artificiais e o galego, né? Quando que o galego vai entrar nessa grande novidade, né? Que acho que agora, vamos dizer assim, é o grande boom do momento, né? Então, se você também souber alguma coisa para compartilhar com a gente sobre esses assuntos. Comezando por proxectos futuros, non podo desvelar. Non digo nada por un simple razón, e é que se non triunfan ou que sexa, non me quero sentir mal, e prefiro facer o traballiño ao calado, caladiño, ir facendo, se sai ben, pois genial, non? Pero xa teño algunhas cousas un pouco na cabeza de como conseguilo, sobre todo, non lanzarse a facer unha iniciativa a ver que pasa, senón que estes anos serveume para aprender como chegar a ese obxectivo, como conseguilo, con quen falar, porque deime conta tamén moitas veces que non fai falta crear unha conta con milleiros de seguidores, con que fales coa persoa correcta, xa o conseguiches. Así que agora, pois iso, tiro máis de intentar, pois iso, falar coas empresas directamente. Dime que non constantemente, pero dame igual. Volvelles falar, ou falo con xente que está en contacto con esa empresa a ver se hai sorte.
pero bueno, son pequenos graus de area nun deserto moi grande que realmente se fixese, por exemplo, desde o ámbito institucional, en 6 meses estaría case todo en galego, cunhas simples chamadas. Eu sempre que penso neses edificios que hai aquí ao lado da casa, digo, que fácil sería, non? E despois, polo de, por exemplo, o das IAs, sí que se está avanzando. Por exemplo, non sei se coñecedes o proxecto NOS, é un proxecto para intentar que as inteligencias artificiais estean en galego. Pero, bueno, é certo que vai pouquiño a pouco, pero a sorte que temos é que hai moitas empresas que xa acolleron o galego non porque houbera persoas pelexando, senón porque xa hai contido en galego na rede que se nutre dese contido, que tamén digo é insuficiente. Se houbera máis contidos en galego, pois posiblemente se nutriría máis. Eu lembro que, por exemplo, os cataláns son moi pesados ca Wikipedia. Por que os cataláns son moi pesados ca Wikipedia? Porque saben que as inteligencias artificiais beben da Wikipedia. Así que eles non están pensando nas inteligencias artificiais, están pensando en que a Wikipedia teña moitos artigos en catalán, porque saben que así están nutrindo as inteligencias, non? Pois é outra forma. E despois, referente ao de Netflix, a verdade que se fixo un traballo inmenso para que haxa series e filmes en galego. Eu tiven a sorte de estar traballando, por exemplo, na Mesa pola Normalización Lingüística no momento en que se creou ese proxecto de lei a nivel estatal que pedía que Netflix, HBO, Amazon Prime e todas estas plataformas dobraran ou, como mínimo, lexendaran a lingua galega. Pero atopámonos agora cun problema, e é que se eu non vivo na península, ou polo menos en España, non podo non podo ver ese contido en galego. E é terrible, non? Se eu vivo en Compostela, se baixo a Porto a vivir ou a pasar unha finde, eu non podo ver Netflix ca miña conta, non? Española. Tería que crear unha conta portuguesa, xa non tería todo ese contido en lingua galega ou noutras linguas, e a verdade que está un pouco regulinchi por parte destas plataformas que non sei como solucionarán, pero que as series estean en galego, a verdade é que é un triunfo inmenso, aínda que sexan malas series, porque hai series que son horrorosas, pero que se están en galego velas diferente. Eu, por exemplo, que son un fanático de Tolkien e vexo O Señor dos Anéis, non? Os Anéis do Poder, eu vina en galego. É unha serie horrorosa. Se te gusta Tolkien, é horroroso, pero está en galego. É simplemente que estea en galego e escoitar os hobbits cantar en galego é unha chulada. E recordemos que aquí hai xente que fala galego porque vía o Xabarín en galego, porque cantaba co Xabarín, e que son persoas que falan castelán, pero a conexión que teñen coa lingua é grazas ás series animadas, non? Por iso non podemos non deixar atrás as series, as plataformas de streaming ou que sexa, coa lingua, porque ao final está aí o futuro e por sorte, grazas a esta lei, moitas das series animadas que hai hoxe en día na grella, pois están en galego grazas a esta iniciativa e a esta lei, non? Que pedía que estuveran lexendadas. En teoría, en breve, Televisión Española tamén ten que ter os debuxos en galego. Vai tarde, pero en teoría ten que estar en breve. Así que eso sería genial. Ou seja, boas notícias, né, nesse âmbito. Eu não sei se você teve a oportunidade de ler o comentário enquanto você estava me respondendo, mas o Benigno Fernandes Salgado agradeceu pelo seu trabalho. Temos também o comentário da Débora, inclusão também sobre incluir produções ruins, isso é verdade. Concordo.
E só da gente ter à nossa disposição, né, uma variedade de catálogo, acho que isso já é um grande êxito, né? Pensando que antigamente estávamos restritos. Eu, por exemplo, eu sou, né, pesquisadora de galego, comecei a estudar há 10 anos atrás e eu não tinha tudo isso à minha disposição, né, para ter essa imersão linguística ou poder consumir assim tão intimamente, tão diariamente conteúdos diversos. Ou seja, avançamos. E para min o óptimo sería que non houbera ninguna barreira, por exemplo, en ver contido brasileiro. Eu é que non sei como se chama. Hai un programa no Brasil que fan humor, sketches, que Porta era dos Fundos. non sei, o logotipo é como un sinal de saída fuxindo, correndo, non? É esse, Porta dos Fundos. Ele é muito famoso. Eu, a min chegoume e disfruto moitísimo, sí, disfruto moitísimo, entendo perfectamente. A mellor hai frases ou palabras que me pode custar máis, pero non entendo porque a mellor hai unha barreira, non? Aí é que xa non digo que a comunidade lusófona chegue á galega, senón que nós chegar a ela, non? Sería fabuloso. Sim, uma via de mão dupla, né? Eu observei muito esse movimento com Alga Seca, né? A série que se passava tanto na Galícia quanto em Portugal. Achei muito curiosa, né? Até dei uma palestra sobre isso, sobre como foram feitas as legendagens, né? Em que momento, o que fazia falta traduzir e o que não fazia. Só isso já é assim um estudo incrível. Mas acho que falta um pouco mesmo da cultura brasileira, essa imersão. E acho que as redes sociais, de alguma forma, democratizam esse interesse, né? E aí o seu papel é importantíssimo de abrir esse canal, essa comunicação, né? Que estava vedada por tanto tempo. Eu não sei se tem mais algum comentário, mas a gente já está chegando em 1 hora de atividade. Se tiver algum comentário, ele vai ficar no nosso canal do YouTube. Então, você fica à vontade se quiser responder, Carlos. O Carlos também está em todas as redes, né? Vocês podem encontrá-lo facilmente. Uma pessoa muito acessível. Digo assim, né? Por experiência própria, porque foi assim, de verdade uma gentileza imensa que você compartilhasse, né, seus projetos aqui conosco, seu tempo também, e todo esse entusiasmo, porque acho que estamos um pouco contagiados e contagiadas, né, de promover esse tipo de revolução. E queria lembrar, antes da gente se despedir do Carlos, que os encontros da IEG, eles acontecem, né, 2 vezes por mês. Então, o Carlos inaugurou o mês de outubro, e nós vamos fechar o mês de outubro com um evento sobre Castelau, um pouco diferente do que estamos acostumados e acostumadas, porque vai ser um evento híbrido, né? Vamos aproveitar o João Lagares no Núcleo de Estudos Galegos da Universidade Federal, né? Toda a nossa equipe do Programa de Estudos Galegos, né? Coordenado pela Cláudia Morim na UERJ, e vamos ter um evento entre os 2 programas de galego e a IEG, né, com convidados de maneira presencial na nossa universidade, mas alguns convidados online. Então, vocês todos estão convidados e convidadas a participarem pelo canal do YouTube, porque toda atividade vai ser transmitida por ali. Carlos, te agradeço imensamente a sua comunicação, o seu trabalho. Acho que você já sabe disso, mas você fez muito pelo galego. Eu acompanhei você enquanto eu era aluna, agora podendo levar também aos meus alunos, né? Agora enquanto professora, ver que você não para. Já seguiu o podcast, já vou divulgar também no grupo entre os alunos. Eu espero que você continue, né, promovendo essa ponte, essa, né, comunicação também conosco aqui na Lusofonia, que também é muito importante que a gente participe de alguma forma, né? E espero te ver em 2027 aqui no Rio de Janeiro, no nosso congresso. Ogallá poder ir ao Río, sería, ainda que seja só para praticar. Está convidado. Obrigado. Muito obrigada. Obrigado a todos e todas também que estiveram nos acompanhando aqui, online, ao vivo, né? Online todos, mas ao vivo. E até a próxima.